Bueno, xa estamos chegando casi que ao final deste primeiro acto e ao principio do segundo acto, porque isto ten que ter un segundo acto, e un terceiro e un cuarto. Está ben que recordemos hoxe a República, porque está ben que lembremos, como todos e todas sabemos, que a República chegou porque todos os obreiros da esquerda se uniron para que chegara. Como eu son, eu digo sinceramente, sigo a ser unha persoa bastante ignorante, incapaz nin siquiera de liberarse a si mesma. O día en que me presentaron, que sabía que a ia coñecer, fun cheo de prexuizos, claro. E coidei, pensei para min, digo, xa verás, Xanciño, vas a topar coa típica candidata de Marras. Pero debo confesar sinceramente que a segunda ou terceira vez que falei con ela deime conta de que os meus prexuizos, como todos os prexuizos, eran falsos e decateime cos ollos arregalados do que eu penso que é, e dixenlle, ti és literalmente o que André Breton chamaba unha muller nena, que é antítesis de unha muller infantilizada, idiotizada, adocenada ou aburguesada polo sistema. Unha muller nena como un home neno, que tamén é posible, é unha muller que non importa a idade que teña, é foi quen de conservar a imaginación e a capacidade de abrallo ante a beleza e ante o milagre, os múltiples milagres da vida, e sobre todo unha muller que é quen de manter durante a súa vida a rebeldía. En resumo, unha muller nena é unha muller que non traizoou a adolescente e os ideais da súa adolescencia. Mulleres nenas foron Mary Lou, anarquista, foi Frida Kahlo, marxista, foi e sigue sendo Leonora Carrington, foi e sigue sendo Patti Smith, malia a idade que teñen. E muller nena sigue a ser, e eu espero que siga sendo, e se algún día chega a ocupar un alto cargo de poder, espero que non esqueza este acto e o que dixemos neste acto. Muller nena sigue a ser rebelde Yolanda Díaz, abogada, voceira do Grupo Municipal de Esquerda Unida, de Ferrol, e coordinadora nacional de Esquerda Unida. É un placer para mí presentarlo. Un saúdo fraterno, unha honra para min estar hoxe xunto con vos. Teño que decirvos que cando Xoán fíxome adicoume, non? Ese agarimoso regalo, non? Comparándome a esas mulleres nenas, díxenlle que estaba profundamente tolo. Xoán son o froito da loita de moitas mulleres que hoxe están aquí, que quero saudar expresamente e que me fixeron militar no comunismo. Vou a citar, por exemplo, a nosa ben querida Marisa, a compañeira de Manolo Peñarrey, que sempre estivo ao seu carón. Vou a citar as miñas queridas, intensas amigas Xaria Labau, Fina Varela, Milo, Isabel, María González, Marluz Panal, María Arolero, e se me permitides tamén, por suposto, a miña nai. Elas me enseñaron a caminar junto con vos. Eu quería comenzar este acto pois facendo memoria e quizáis traendo a esta sala a Lueiro, ao noso querido Lueiro, con aquel poema
aquel poema de urxencia para un pobo en marcha. Camaradas, compañeiros, compañeiras, amigos, o pobo de esquerdas xa está en marcha neste acto. Xa puxemos o xermen para dende aquí empezar a traballar colectivamente, con xenerosidade, dende a raíz e para o futuro, para unha alternativa das esquerdas que frente ao capitalismo non pode ser máis que o socialismo. Temos que construílo, temos que aprender dende abaixo para saber atacar ao capitalismo, pero esta hoxe é a nosa obriga e este hoxe é justamente o noso compromiso. E temos que facelo porque, como dicía Benjamin, que hoxe se citou nesta sala, temos que despertar deste soño contra a barbarie capitalista e contra o fascismo. É a nosa obriga. Como el dicía tamén, temos que crear un espazo de esperanza para os traballadores e para as traballadoras, porque si hai alternativa, temos que construíla entre todos e todas, temos que generar esperanza, ideas, paixón e cariño para resolver os problemas da nosa xente, os problemas dos de sempre, das de sempre, dos de abaixo, da xente do povo, desa xente que fala a lingua que está a ser agredida neste país polas políticas fascistas, xenófobas do señor Núñez Feijóo. Dese povo queremos os nosos amigos. E tenemos que construir unha alternativa con ese poema magnífico.